A aparición de numerosos residuos de farolas procedentes da Pobra no monte de San Alberto, en Ribeira, desatou o malestar social. Precisamente foi a propia veciñanza quen denunciou a existencia deste vertido ilegal, que a día de hoxe xa foi retirado polo seu presunto autor. O alcalde da Pobra confirmou a procedencia destes residuos, que foran recollidos por un chatarreiro na Escola Vella do Camiño Ancho previo ao permiso do Concello. O Partido Popular sumouse ás críticas pola mala xestión dos residuos, que podería derivar nun delito medioambiental. Creo que esto denota la forma de ejecutar y hacer las cosas del alcalde, de Nos Pobra y del Partido Socialista, en la falta de implicación y cuidado por el medio ambiente y sobre todo no aplicarse aquellas normas que los demás tenemos que aplicarnos. Yo creo que realmente en nuestro municipio tenemos un punto limpio para verter o depositar aquellos enseres, aquellos residuos que realmente necesitan algún tipo de tratamiento y, oye, entiendo que el ayuntamiento puede hacer el trámite que quiera o disponer de ellos de la forma más adecuada, pero hay gestores autorizados para recoger y tratar todos los residuos industriales para que causen el menor perjuicio al medio ambiente y la naturaleza. Algo que no se ha hecho, parece ser que llegaron a un acuerdo con una persona que se dedica a recoger chatarra, lo que ya denota de por sí una falta de conocimiento de la normativa, incluso una posible ilegalidad. Pola súa banda, o Concello de Ribeira puxo os feitos en coñecemento da Policía Autonómica para que inicie unha investigación que podería derivar nun expediente sancionador. O presunto infractor xa foi identificado.